Ahora para. Aspetta che danno colpa lì. Metti no coche polo medio do resto. Carajo, non ves que non coches polo medio. Pero é que él estaba me jodendo vivo a posta. Rompo eu o contrato, pago che igual, é rata que veñas para neste caso eres tío que tes problema conmigo. Ese home non é unha persoa. E punto. Eu non quero falar máis nada, porque está visto que non... Tampouco me interesa. Só está. Pois aí se pode iso. En 1906, o pago de impostos seguía un modelo caciquil. Existía o chamado imposto de consumo, que o concello podía distribuir entre os veciños como quixese. Así, o cacique en cuestión repartía os impostos segundo lle interesaba. Ademais, pesaba sobre os labregos a ameaza do embargo. Se chegaba unha mala colleita e non tiñan para pagar impostos, quitábanlles todo: os animais, as ferramentas, os potes e ata as mantas. Houbo moitos embargados que non tiveron máis remedio que emigrar. Pero non só se pagaban impostos ao Estado. Tamén lle había que pagar ao clero, que aínda cobraba os dezmos tradicionais, a pesar de que daquela xa estaban abolidos. Ti tamén queres, dille que che vai a botar, veña, vai a botar a nena. Hoxe é día de descanso. É domingo e as familias van ir á misa, un rito moi importante hai 100 anos. Os concursantes están contentos porque poderán sair das casas. Sí. Tal vez salir de aquí, apetecenos calquera cosa. Obligatorio poner la gorra oficial. Vamos ya. A ver. Atención. Dios, non me cabe. Máis ou menos. A misa seguirá a liturxia que se practicaba en 1906 e que pouco ten que ver coas cerimonias actuais. Confiteor Deo omnipotente, Beata María Semper Virgen, Beato Michele Arcángel, Beato Ioanne Baptista. O crego fala en latín. Ademais, mantense de costas aos fregueses e mirando sempre ao altar, como facían os sacerdotes daquela. Mea máxima culpa. Idio precor Beata María Semper Virgen, Beato Michele Arcángel, Beato Ioanne Baptista, Santos Apóstolos Pedro e Paulo. Moitos veciños da zona achegáronse ata a igrexa para ver como era unha misa do século pasado. Inicio, Santi Evangeli, segundo Mateo. Cando acaba a cerimonia, unha sorpresa acarta polos concursantes. Van asistir a un típico cantar de cego de 1906. Naquela época, os xograres percorrían as vilas relatando sucesos de interese. Os Peña e os González van a escoitar unhas noticias moi especiais. Bueno, vamos a empezar polo amigo Carlos. O teu irmán, unha noticia agardada, penso que vai ser avó, pois Vanessa está preñada. Non sei se andará Sara por aí, non? Andará. Pois que este ben atenta, pois esta copla termina dicindo que a tua prima Carmen ten na casa xente de Argentina. Primeiro foi Peñares, agora cambio de tema, van unhas poucas noticias para os González Lema. Un recado pa José, da súa nai Lucía, dice que está algo triste, non lle tocou a lotería. E voume con Margarita, unha copla que vuela, dicen as súas amigas que o café non é o mismo sen ela. Vale, non bote máis, vale. Gracias. Un aplauso para este cego, para o seu xenio e para a súa vista, que lee moi ben. Gracias.
Despois de saber o que sucedeu en 2006 na súa ausencia, os concursantes regresan ás casas. Teñen unha cita coa señora Dina, que lles vai aprender a facer xabón artesanal como se facía antigamente. Algo que vai facer? Jabón. Jabón? Sí. É que non vos molesto. Aí non. Isto é grasa. Mi madre, parece nata. Sí. Non hai por aí un cacho de pan? Os ingredientes son graxa de porco, sosa e auga morna. Aí nata. Facer xabón caseiro dá moito traballo. Terán que remover a mestura sempre no mesmo sentido e durante moitas horas sen parar. Agora a batidora. O meu xa non ten nada, xa está máis que desfeito. Pero ten nubes. Sí, pero hai que seguir. Ai, hai que seguir. Caramba. Caramba. Hasta que enfríe. Por eso vos digo que vos ha de cansar a man. Pois vai, arroz. Vou facerse agora. Non arroyo ninguno. Es que está revolvendo aí hasta que enfríe. Si dades ao revés, daquela cortase toda, queda todo suelto. Destrájase de todo. Hai que seguir así. Mentres, os homes saen cara ao muiño moer o millo. José vai máis cargado ca Carlos. Este pequeno detalle vai desencadear unha nova crise. Tedo xantar listo, que habemos de vir con fame. Tedo xantar listo que habemos de vir xantaos. En 1906, un labrego podía entregar o millo ao muiñeiro para que este o moese a cambio dunha porcentaxe. Pero tamén se podía alugar o muiño e facer o traballo un mesmo. Iso é o que farán Carlos e José. Veña, mándate pa dentro. Oh, que gusto, 4 kilómetros cuisto ao longo. Ai, pois o meu ande pesa pouco, pero te verás real. E non paraches nada, claro, ti como levas pouco. Os dous levaban cantidades de millo moi diferentes, pero van a moer todo xuntos. Aí vai. Isto falta ver. Aí. Aí está. Suaviño. A cousa vai bastante ben, ata que lles entra presa por acabar. Cuidamos de máis rápido, o cara. O mecanismo non aguanta e empeza a fallar. Levanta, Gali, dale. Que? Dale. Estaba moi erguido, verdad? Aquí. Por increíble que pareza, Carlos e José acabanlle dicindo ao muiñeiro como ten que amañar o muiño. Deixa moer un pouco sin ramo. Eso. Podes subir para arriba aquí. A maquinaria volve a funcionar e os dous homes acaban de moer o millo para regresar á casa. Aínda que Carlos trouxera menos gran, como a quen non quere a cousa, proponlle a José que repartan a fariña a medias. Eu son moi novo, son máis novo que ti, por lo menos 20 anos, non? Tranquilamente. Eu teño 25 e ti tes 5. 5, non? José marcha enfadado co seu veciño. Con el non tive problema ningún. En todo momento estiven falando como que máis ou menos xa nos coñecemos. Nada máis. Despois, se algún comentario teño que facer, fago na cámara diario. De alguna cousa que ao mellor me parece que naquel momento non me interesa poñerme a discutir nin a levar a contraria. Ao vir de volta, unha vez ali, quero decir, no momento que non estaba a cámara, aproveitou así que xa non me iba a facer, o dixe, bueno, pois levámoslo o partido para que non leves tanto peso, non sei que. Pero que non vai el taca, porque como levaba un saco tan grande, un saco máis pequeno, e dixo, vamos a levar iguales para poñer os sacos iguales para levar os dous a mesma cantidad, para que uno fora cargado e outro vacío. O que el quería era aparentar que tiña tamén moito gran moído, porque así queda mellor na cámara. Era para volver el ca súa fariña ben chea co seu saco e el nada. E depois ainda cando chega aquí, diante da cámara, ai, teño que che dar un pouco de fariña. E viñemos, depois aquí era a idea de, bueno, douche a túa fariña para ti. Pero como levamos todo máis ou menos o cousa da fariña a medio, cheguei, botei na ali para os animales,
A verdade é que non me preocupei da Fariña. Non sei se houve algún problema por parte dele. Esa dixo José, non a quero, normal. Que é normal, o sea, que as busca todas, como facelos. Busca o que dicir diante da cámara, o que non parece que está todo planeando dentro da súa cabeza. Pero leva así dende todo o tempo. Entonces, os demais tratamos de non estar tan pendentes desas historias, porque non andamos a ver en que o pasamos a él. Andamos a ver de facer as cousas o mellor que podemos. Así de claro. En todo caso, cando vexo, lle pregunto, digo, oye, o outro día tal, lle comento e lle explico, non creo que haxe problema. Ou por a miña parte non hai ningún problema. As mulleres seguen remexendo o xabón, agora coa axuda das rapazas. Que veñamos para fora, que está máis fresquiño, a ver se vai isto máis rápido. A ver se enfría, a ver se enfría. Pero vai dar sol, non enfría. A mañá seguinte, as familias reciben a carta do programa coas tarefas diarias. E hai unha sorpresa para José. Estimadas familias, hoxe recibiredes a visita do vendedor ambulante. Home, que boa falta fai. Vai ser unha xornada especial en moitos sentidos. Entre outras cousas, Arturo vai vos pedir que lle paguedes os cartos que vos fiou estas semanas. Haberá tamén unha sorpresa que chegará en forma de carta para Xosé, pero non vos podemos adiantar máis nada. José, atoparás esa carta na porta da casa. O resto da xornada poderedes organizar as vosas tarefas como vexades. Atentamente o programa. Bueno, pois, ten suerte, José. Pero a sorpresa. Como sempre. Non, se ten unha carta, directamente veches unha carta deles, non? De cobro de impostos tal e como... A sorpresa non é ningunha alegría. As familias teñen que pagar os impostos de 1906 e José, que fora nomeado alcalde polos demais, será o que diga canto paga cada casa. Non tardan en aparecer os problemas. Deben pagar a cantidade conxunta de 300 pesetas a dividir entre as dúas casas na proporción que decida o señor José. Polo tanto, este concello de Verán 300 euros queren nos cobrar de impostos e eu como pedaño teño que encargarme de leválas ao concello. Foi vostede investido como alcalde da súa. Quedamos en un patacón. Cala. O sea que xa hai que depender de o veciño automáticamente porque xa o preparan así. Bueno, pois nada, mira, queda sin leira, sin casa, así, pero non pasa nada. O como queiran. Punto, que manda? Bueno. É preferible que nos embargue o concello. É preferible. Eu sí. José vai á casa dos Peña a negociar o pago con Carlos. Unha mala noticia, son todo para mí. Hai que xuntar 300 pesetas de impostos. Impostos? Entre dous, 350 cada un para pagarlle ao concello. Con maneira que ata máis creo que temos pouco tempo. O señor José terá que amañar as contas dos impostos co señor Carlos, sen intromisión de ningunha outra persona, para reunir o pago exigido. Sen máis, despídese o concello. Eu non sei se canto será cada un. Mitad e mitad. Será mitad. É así o tema. Eu non quero entrar en máis rollo. Que che diga? O pai dos González non quere impoñer un reparto e prefire consultar antes co resto da familia. Veño dentro de 3/4 de hora, vale? Escoita, vamos a hacer unha cousa. Alicia, vai pola caixa de caudales a ver canto temos, a ver canto debemos. Alicia, traeme a miña carpeta. 55, 56, 57. Vamos a ver, 457, non? A vaca teño a vendida, non sei, non é miña, nin o cucho. Temos un cucho máis, logo. Despois temos igual, non? A non ser que nós matamos unha galiña que comemos a medias, era nosa. La península. Hai que ter en conta. Entonces, de propiedades de fora, eu creo que debíamos de pagar a medias. ¿Dónde vamos a sacar 150 pesetas? Quedamos sin nada e non podemos comprar nada. Intento pagar algo máis a nosa. Eu non sei se eu teño autoridade para irlle a dicir. Pero de todos xeitos podo discutir. Explícame. Non sei se me escoitades ou se está cada unha. Sí, eu estou contigo. Outra cousa, perdón, non acabei.
Outra cousa é que teñamos a posibilidade desas negociacións que digo eu, unha, de que el pague por haber vendido a vaca, de que el, como tiña máis capital, pague máis, porque tiña unha vaca maior, que lle deu un beneficio, non a tivemos, por iso non temos cartos como a él. Pois pagate 200, pagame 200. Non, porque eso non sería xusto. Eu que podo é prestarlles, pero... Eu podo lle facer un préstamo, pero non lle podo pagar o deles, porque o deles cada un que paga o seu, que peso, non? Tamén eles a mellor que estiveron axudando antes a levar os animales e todo, non quede pagades. Sí. Eu li unha carta ahora, e aquí pon que tienes o alcalde e ti pides a cantidad que sea que crea xusta, Carlos. E punto. Se sabes que como 300 algo, calculaste 400 e pico, 250 paga, e punto. Ou 200. No, e canto dixen, que ibas a pedir ti? 250. Claro, mínimo. Mínimo. Claro, é que así, a nos ainda temos polo menos... Joder, cantos para defendernos de sobra non, pero que podemos ir tirando. E eles poden ir tirando ainda mellor, si dende mellor a nós, pero, joder, é que é o lógico. Nos beneficiamos do seu leite. Solo que nos beneficiamos do leite deles. A mellor é xusto que ti pagas as 200 e pagacen. A mellor é xusto. Pois é complicado. É verdade, Pagamos el ponte, se ten que pedir cartas pedimos, yo sei que non. No, pero non. Depois traballamos 2 semanas e ganamos e devolvemos. Pero este tonto. Bueno, acabou, non quero un día de tranquilos. Por favor, que é hora, se vos parece ben, hai que empezar a atender os animais. Limpes e demais. Auga limpa, o seu alimento, os cuellos igual, e tamén... Alicia, vamos a ir arriba, quitas o lío que haxa que quitar. Os homes sentan a negociar. José trae unha proposta firme. Séntate. Séntate que isto era o que nos faltaba, xa. Ai, amigo. Non sei xa. A ver que pensaches, Eu pensei que ti és moito máis rico que a min. Eu alégrome por min, máis que nada. Eu non teño nada que dicir, se és máis rico tamén tens que pagar máis. Ou fago parvo e quedo na ruína para que ti quede rico, ou se non ti tens que pagar 250 e eu 50 desas 300. Porque ti vendeches unha vaca, tiñera moito máis capital, tens 4 veces ou 5 máis cartos que nós, e ten que ser así. Pero vamos a ver, estos impuestos son por servicios, e aos servicios vos tedes a agua máis pronto, máis cerca, tedes la de lado, e vos podedes meter o caldo na agua para enfriar, nós non, porque non temos río, e temos a agua máis lexos. Non puñedes se non quereras. Que o uso dali podedelo ter cando queires. Sí, pero quedan os lexos para vigilalo, para... Non sei, non creo que sexa tanta diferencia como para poder levar unha pota ali. O servicio é o servicio, que os impuestos é polos servicios, e os servicios tedelos vos millor. Os impuestos son polos servicios. Claro. Xa és máis entendido ti que a min, entón, non ten. Os impuestos, por que? Os impuestos serán según a riqueza de cada un. Se ti vendes unha vaca, vamos a ver, Juan Carlos, se ti vendes unha vaca... Espera, se vendo unha vaca quedo sin ela. Pero ti tiñas máis capital, tiñas unha vaca maiores de 2 cuchos. Máis traballo. O de máis traballo é moi relativo, porque se ao final levas un beneficio que te enriquece 4 veces ou 5 máis que a min, non me compares, e somos máis a comer, somos 6. Pois é problema teu, non fixeras ellos, o que queres que te diga. Ai, bueno, é problema meu. Eso de que sodes... É problema meu, pero... Debes soder máis a traballar. É problema meu, pero entonces os impostos hai que equiparalos. Se temos máis necesidades, os impostos tamén teñen... Quen sexa máis rico ten que pagar máis. Sí, pero os impostos non son para igualar as riquezas. Son para pagar según as riquezas que teñan, non para igualar as riquezas. Para igualar non, xa non igualas. Eu quedo coa mitad dos cartos que a ti. Sale ben o trato, o acordo este que lle vai propoñer José hoxe, xa non creo que tiramos o home. Ao mellor imos ter que apretar un pouco máis. Eu pensei que íbamos quedar con un pouco máis de cartos, pero vese que non. Eu agora tamén me estou volvendo algo mal. Eu prefiero beber de Arturo e a ninguén máis. Home, é que está claro. Ainda estuvéramos comentando. A veces tamén me volvo algo mal, Son así media boba, parece tonta, pero... O tema este de tal... Que haberá que mirar como se fai e conformarse co que nos quede. Tendo en conta que quites o
o río, a agua, máis cerca da hora. E dalle co río e agua. A agua está a 20 metros ou 15 como moito de diferencia. E se queres levar aí unha cosa a enfriar, levala a enfriar. E deste lado te a fonte tan cerca como a min. O que sea un metro, ti tela máis cerca. E que son os servicios que dá o Estado. Os servicios que nos dan. Non sei, eu veixo moi entendido de impostos, Non, é a miña proposta, eu faço a proposta. Despois, tendo en conta tamén que estamos sacando leite da tua vaca e que ti a mantés, claro que temos que ir muxir nós, non nos das o leite feito, temos que ir axudarche a muxir. Eu, tendo en conta eso, dividín en 5 partes o impuesto e eu ibache propoñer de pagar 3 partes e ti 2, que eso supón que eu pague 180 pesetas e ti 120. Non me parece xusto, porque iso é pagar casi mitad e mitad. De eso nada. Tío que estar buscando e deixarme a min empeñado, porque mira, da forma que fas ti as contas, o que estás buscando é deixarme a min pobre totalmente, empeñado, sin ter ningún máis mínimo recurso, que somos máis, e ti sair airoso, amplio e con toda a comodidade. Non vai ser. Estarme dicindo a ti o leite saiche prácticamente gratis todo o ano. Vamos a ver. E non é pouco nos tempos que estamos, ter leite gratis prácticamente todo o ano. Vai muxir, é muxi. Cando é para min, é muxi cando é para ti. Vamos a ver. Ti queres comparar eso con ir coller a erva, levar feixes ao lombo, limparlle a corte, levar a vaca a pastar, darlle pienso, e todas esas cousas, e máis o que va a boca e o que va a dar todo? Dame a min a vaca e fajo eu? Se vendo xa ti un leite? Si, doucha a vaca, doucha a leira, e despois bailo unha jota. Está quietiña. Os homes seguen coa dura negociación mentras as mulleres moxen a vaca dos González. Precisamente un dos motivos da polémica. Ti crees que con todo respeto a tua muller e a ti tamén, que con 20 minutos que vayas a muxir paga o traballo todo de ter a metade do leite e nos manter a vaca totalmente? No, porque aí estou-che pagando 80 pesetas por ese traballo, estou pagando eu máis por ese traballo, porque é o único que considero que tedes a maiores, por eso pago eu máis de impuestos que ti. Bueno, vamos a ver, por unha moi pequena diferencia cerramos o trato. Parece che ben darme 6 pesetas máis, redondeamos en 80 e págalas ti. Por 6 pesetas, por 6 pesetas. Xa por redondear. Vamos a ter que... Si, pero nin tampouco, si che parece ben, nada máis. Si, por 6 pesetas non vamos. Vale, entonces... Para non andar con pesetas, ti pagas 110 e eu 190. 110 e 190. Bueno, tampouco se trata de que... Cando xa parecía haber un acordo, José ve que as contas non lle saen e reacciona. Mira, eu fixen un número de outra maneira, deixamos pensar un momentiño na máis, por favor, porque a mí máis ou menos venme saindo mesmo que a ti. Eu as contas botei de outra maneira, non contaba con certos detalles, me parece que a cousa que máis ou menos vai por onde eu... Vamos a ver. Creo que estou cometendo un error. Claro. Non me dá, Vamos a ver. Ti pons 190 e eu 110. Sígueme parecendo que... Sen máis de 190 pesetas, se as queres duchas agora, máis de 190 pesetas non che dou. Non che dou porque non o vexo xusto. Porque ofrecimos un traballo e non aceptaste. Non ten nada que ver con cosa. Como non? Lo que ten que ver. De boa grado non acepto agora. Que a narices teño que aceptalo porque se non van a por mí, bueno, pues dame o que xo parece. Escoita, ti daste cuenta da proposta que me fixeches a min que é insultante? Que proposta? A proposta que me fixeches a min que é insultante, porque me dis que eu pague 250 e ti 50. Pero que cara dura, eso xa é cara dura. 200 pesetas máis que ti. Non é insultante nada. É insultante. Mira, eu xa que non me insulto nada porque... Si ti lle o que iras. Mira, vende fariñas, vende o que sea. O que pasa é que eu non podo quedar tampouco como o parvo de que che soluciona ti. Bueno, eu te estou chamando parvo. No, pero cando me dixeches 250, 50, se non me chamases parvo parecía. Pois parecería, pero para min é o xusto.
E non veña aquí a facerte parvo, non veña aquí a facerte parvo. Cando me di 250-50, se non me faz parvo, intento. Bueno, eso, se non é facerme parvo, que parece? deixámoslo o tema a ver que pasa, se che parece ben. Sí, non? Deixámoslo xa, porque, oye, se creo que chegamos a un momento que xa vale a pena deixarlo todo. Vale, de acordo? Sí, non, sí. Hasta outro momento, hasta outro. Venga, chao. Saludos a todos. Non se pechou o trato, e Carlos e José enfadáronse. Pero non lles queda máis remedio que poñerse de acordo, e terán que volver negociar, que iran ou non. Nin cando me casei tardei tanto en convencer a muller. Antes, canto máis tiña, máis tes que pagar. Pois hoxe en día máis tes que pagar a tienda. E antes máis tiñas que pagar. Sí, debatimos arriba, porque eu estaba equivocado totalmente no do leite. Preparádevos para unha excursión na que teredes que demostrar se estades feitos para os negocios. Igual se pensa que nos fan falta tarde. Entonces eu queria se proponer a ti que viñeras ti estes 3 semanas. Gastamos 36 pesetas hasta ahora. 45,50, con 5. Hai unha diferencia de 8 pesetas. Eu vou mellor tocar a flauta tamén ali, que me den cartos por tocar. Que o carro veu moi repleto, pero non para nós.